Este é o momento no que a directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Marga Hermo, e o alcalde José Ramón Romero facían entrega do cheque por valor de 5.567 euros ao presidente da Fundación Stop Leucemia, Álvaro Concheiro. Esta foi a cantidade total recadada durante a proba celebrada o pasado 29 de setembro, grazas ás inscricións e achegas realizadas polos participantes. Sempre nos gustaría máis, evidentemente, pero bueno, foron máis de 1000 persoas as que se inscribiron e participaron na andaina. Creo que tinguimos boiro de vermello ese domingo e ao final se acadou unha recadación de máis de 5.500 euros, que bueno, non está mal, non? Tendo en conta que a inscripción eran 5 euros por persoa que iban íntegros á fundación, con cal, pois, xa vedes, máis de 1000 persoas pagaron eses 5 euros e logo tamén tuvemos outras donacións de persoas que, bueno, quixeron aportar un pouquiño máis ou xente que ni siquiera veu a camiñar porque non podía e si quixo colaborar. Parabéns a Gealsa Rianxeira por este tipo de iniciativas, porque, bueno, ten un fin solidario, como pode ser Stop Leucemia, aquí representándose polo seu presidente, porque están facendo unha boa labor. O Concello de Boiro seguiremos apostando por este tipo de iniciativas, unha porque tamén é deporte, unha andaina tamén é deporte, e por outro lado tamén o fin solidario que ten. Dende a Fundación Stop Leucemia agradeceron de novo esta aportación, que será destinada íntegramente á investigación da enfermidade. En nombre da Fundación Stop Leucemia, quero dar gracias primeiro á xente de Boiro. É unha cousa impresionante esta carreira que xa está collendo un empaque casi diré internacional, pero que ten cada vez máis xente, as empresas implicadas, o Concello, e a nosa embaixadora Margarita Hermo de Gealsa, que é unha loitadora incansable. Dende a organización quixeron agradecer tamén o traballo e esforzo de moitos voluntarios que o día da andaina traballaron arreo para que todo saíse baixo previsto, así como as distintas empresas locais que tamén se sumaron a esta iniciativa. Hoxe xa un evento consolidado que ano tras ano vai a máis.